Bueno, eu creo que hai dúas cousas que hai que deixar por encima de todo claro. Primeiro, a responsabilidade da asistencia sanitaria á xente nosa da inmigración, tanto en Latinoamérica como en outros países, correspóndelle ao goberno do Estado central, ao goberno do Estado español. E a mí o que me sorprende é que na época que, sendo conselleiro da Presidencia, o señor Méndez Romeu prometeu que iba a haber un montón de axudas para o Hospital do Centro Galego de Buenos Aires, sendo el conselleiro da Presidencia, e tales axudas nunca chegaron. Por eso me pregunto eu onde está a axuda que il tanto prometeu para o Hospital Galego de Buenos Aires. Tamén cabe recordar que unha das formas, il formaba parte do patroato do Centro Galego de Buenos Aires, que eu recorde, nos 4 anos que il estuvo frente da Consellería de Presidencia e membro dese patronato, nunca visitou o Hospital Galego de Buenos Aires. Por lo tanto, o interés que hai por este centro por parte do ex-conselleiro de Presidencia é nulo. Cabe tamén recordar que na súa etapa foi cando o hospital viviu a peor xestión económica, cunha deuda arrastrada de máis de 20 millóns de euros, que se sigue arrastrando ora e que non se lle puxo solución naquele momento, que ora estamos vivindo unha situación que ten que abordarse desde un proceso de xestión que desde logo vai abordar e non vai a deixar de lado a Consellería de Sanidade e a Secretaría de Migración, que son os responsables que teñen que levar adiante este proceso para que o Hospital de Buenos Aires teña un bo final. A Xunta ten un compromiso moi grande con ese hospital e a Xunta o vai a levar a cabo, ben a través das políticas de apoios económicos como os que se están facendo, tanto a través da Consellería de Sanidade como a través da Secretaría de Emigración, que xa no seu día explicaron moi claramente que iban a continuar ca labor asistencial que presta este hospital para os galegos que temos ali, que é unha labor moi importante. Pero non esquezamos, a obliga das axudas forman parte do nivel de exigencia que ten que facer o Goberno Central e que neste momento non está cumplindo.